A directora xeral Sol Vázquez Abeal explicou na Asociación Boirense de Empresarios os pormenores sobre as reclamacións de cláusulas abusivas nas hipotecas. Convidada pola Federación de Empresarios do Barbance e Asociación Boirense de Empresarios, a directora xeral de Comercio, Sol Vázquez, reuniuse con empresarios na sede da AVE para dar conta de como afecta a sentenza do Tribunal Europeo sobre cláusulas chan aos empresarios. A visita encádrase dentro da campaña informativa posta en marcha pola Xunta a través da Consellería de Economía, Emprego e Industria para informar a empresarios e consumidores sobre a última sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Neste encontro explicáronse os pasos que deben seguir os afectados para facer efectiva a súa reclamación ante as entidades bancarias. Si nos, na compra, en la que sexamos empresarios todos, na compra da nosa vivienda particular para uso, temos unha cláusula chan que ten unhas determinadas características, pois ven que non está clara, non me informaron, non me explicaron como funcionaba ou non está o debidamente destacada no contrato para que se atope dunha maneira doada, podemos estar ante unha cláusula seguramente abusiva e nos aí estaremos funcionando como consumidores. Por lo tanto, non haberá en principio moitos problemas e podemos acollernos a ese procedimento extrajudicial que simplemente é reclamar no banco, o banco ten 3 meses para contestarnos e a partir dai o banco nos vai a dar unha proposta. O proceso de reclamación pode ser un pouco máis complicado cando a hipoteca está constituída sobre un local ou empresa e non vivendas particulares. No caso dos empresarios, das persoas que teñen un local adicado á actividade económica, están contestando en negativo, alegando que non se trata dun consumidor final, polo tanto, se trata dunha persoa física cualificada. Polo mero feito de ser autónomos, se vos presupón unha certa xestión, inda que sexa externalizada nunha xestoría e, polo tanto, un certo asesoramento na vosa actividade económica. E iso é o que se agarran os bancos. Non estou ante un consumidor final, non estou ante un pai de familia que merca un piso e que vai el solo e lle informamos e fai unha hipoteca, senón que estou ante unha empresa, inda que sexa dun só autónomo. O objetivo desta iniciativa é prestar información e asesoramento gratuito ás persoas que se viron afectadas por estas cláusulas. A través destas charlas, a Xunta indica a usuarios e consumidores que teñen á súa disposición todos os medios cos que conta a Administración Autonómica para que poidan reclamar ante as entidades bancarias a devolución do diñeiro cobrado indebidamente a través das cláusulas chan.